Vou a facer un pequeno vídeo, tal como comentamos hoxe na clase de tutorías colectivas, para a práctica 3. Bueno, realmente a práctica 3 non vou mirar, simplemente explico de que vai a parte práctica 3, despois vamos facer a outra parte práctica 4 que é máis avanzada. O que vimos hoxe en clase de que vai este ejercicio, pois basicamente é que temos unha tabla de usuarios e de mensajes, registramos unha funcionalidade é que podemos registrar un usuario na base datos, na tabla, ou na tabla de usuarios da base datos. Este usuario, unha vez que teña registrado, unha vez que se valide, bueno, tanto cando acabamos de registralo como cando entramos despois na conta, se vos acordades, bueno, temos aquí as pestañas, as pantalliñas, capturas, registramos o usuario. Unha vez que estamos dentro, podemos mandar mensaxes desde aquí ao outro usuario. Aquí estamos mandando un exemplo de como lle mandamos o mensaxe a Pepe, cando despois este usuario Pepe da sesión e entremos co usuario a quen se lle enviou o mensaje, pois o resultado é que cando entre neste caso, non sei quen era, o que tiña que entrar agora era o destinatario que era Antonio, bueno, vai haber listado de mensajes por aquí. Isto foi o que estamos vendo hoxe na clase, basicamente era intercambiarse mensajes entre dos usuarios. E cando vimos o código, vimos que para todo o proceso, e xa vos puxeron a nota na solución dos ejercicios, para todo o proceso utilizaba sesións, para almacenar a sesión do usuario onde estábamos e onde non estábamos. Entón, como das sesións non entran nesta primeira evaluación que estamos mirando agora, quedamos que, bueno, que podíamos saltar esa parte. E o que fixen agora foi implementar, ou sea, en vez de implementar este, facer o 4, que é unha práctica máis avanzada, donde temos o mismo, temos un usuario que se vai poder registrar, se vai poder insertar na base de datos. Aspectos importantes desa inserción na base de datos é que a contraseña se gravaba cifrada, que tiñamos que comprobar que non meteramos o usuario duplicado, etc, etc. Entonces vimos no código do exercicio anterior, pois bueno, que traballamos con sesións, que traballamos con mensaje de error, etc. Na ampliada na que temos agora, a maior que imos a facer é que cada vez que ti entres, se tes mensaxes pendientes de ler, mensajes que non listes, pois que aparezcan así noutro color, vale? Un color azul, bueno, o color que vos querades, pero diferenciar se é primeira vez que neste caso Antonio que entrou na plataforma ve mensajes para él e a segunda vez que entre, pois xa non nos vai a ver así, vale? Aquí temos uns exemplos e tamén temos a opción de xa se ve que non é que xa liu os mensajes, xa entrou e xa liu os mensajes e tamén vamos a ter a opción de borrar mensajes. Nos dous códigos que vos subín do exercicio 3 e do 4, en calquera deles, utilicei sesións para manter a sesión entre cada unha das páxinas, vale? O que fixen agora foi, vou a explicar o exercicio 4, vamos a repasar o exercicio 4, quedáramos neso que facía un vídeo da práctica 4, pero xa lle fixe unha adaptación para facer estes exercicios sin utilizar sesións. Repito, se queredes facelo con sesións, porque realmente tampouco non é nada complicado, podelo facer, pero o que vou facer nesta práctica 4 ampliada é o mismo exercicio que vimos hoxe nas tutorías colectivas, está igual co 3, só que o 4 ten máis cousas, e vamos a intentar facelo sin utilizar sesións, é dicir, facelo co que nós vimos hasta ahora. O primeiro, vou minimizar xa isto, o primeiro cambio que vamos a facer o primeiro cambio é que para non complicar as cousas, estou non facendo o exame noutro entorno distinto. Entón, acordámonos como temos as nosas base de datos. É a mesma a que fixemos no exercicio 3 en clase era mensajes, pois agora vou chamar mensajes autorizados, vos chamadelle como queirades. Este código vou non subir a plataforma modificado para que traballe sin sesións. Vou cerrar a mitad destas, vale. Entón, despois cando vos pasarei, teredes o código, donde o código en vez de chamar crear a base de datos como mensajes, a chamaredes mensajes autorizados ou a creades como queirades. Se vos acordades na base de datos que vimos na clase, temos unha tabla de usuarios, onde temos un campo ID de usuario autoincremental, temos un usuario que é un varchar, temos a contraseña, acordamos que a contraseña se vai a guardar cifrada, temos as primaries key, as foreign keys, super importante que sepamos facer cruces de dúas tablas, xa non digo máis, pero en dúas tablas se ve cruzar pola clave primaria, ver, facer un select asterisco from usuarios, como a mensajes, sacar os mensajes ou, facer cruce das tablas tedes que saber facelo. Aquí temos outra tabla de mensaje, onde están os mensajes, vale? E fijadevos que aquí, para manter a estrutura de antes, metín un campo novo, vale? Un campo novo é, de feito o campo chamase novo, e vai a representar basicamente a información de se o mensaje que estou metendo aí é un mensaje novo ou non é un mensaje novo. Bien, se vamos outra vez á tabla, a tabla de usuarios, vou a ter algo deste estilo. Tabla de usuarios, BDSI de usuario, e cando garde algún dato de algún usuario que vemos agora como facemos, estou guardando, empezamos, aquí o autoincremental empeza no 1 porque é a primeira vez que crea estes datos. Temos o usuario Antonio e temos a contraseña, e dixemos que a contraseña esta se garda cifrada, vale? Cifrada. Eu metín como contraseña, creo que foi 1, 2, 3, 4, 5, 6 neste exemplo, pero el ten que me agardar cifrada.
Vemos a tabla de mensajes donde vamos a ter os mensaxes que lle mande quen un usuario, é dicir, isto é simplemente claves, o ID remitente ten que ser un usuario que este aquí, ten que ser un usuario destes, e o ID destino pois ten que ser un usuario que tamén ten usuarios, o sea, un usuarios que teñamos aquí. Por outra parte, teño o campo nuevo que me vai a indicar se é true. Vamos a indicar true na base 4 vai saber como un, e true vai a significar que ese campo é novo. Novo é que cada vez ese mensaje novo, cada vez que eu entro na plataforma, se teño mensaxes novos, é dicir, se teño mensaxes que sexan para min e de destino que sea e que sea nuevo, que isto sea true, terei que pintalos en azul oscuro ou no color que nos queiramos. E así que os pinte a primeira vez, teremos que actualizar o campo nuevo a false para que a seguinte vez xa non mo poña. Vimos ver todo isto sobre a práctica, vale? Tamén importante, cando definen a tabla, se mirades a definición da tabla, temos que o campo nuevo, un campo, bueno, tini, dame igual, a longitud 1, esto estoy dicindo que o valor autodefecto é 1, estoy dicindo que por defecto cada vez que meto un mensaje novo vai a ser true, vai a ser novo, vai a valer 1, é dicir, vai a ser un mensaje que teño que pintar como que é un mensaje novo para ler. Ben, unha vez posto isto, vamos a empezar xa co primeiro ficheiro. O mismo que dixen nas sesións na teoría colectiva. Este ficheiro, esta práctica está feita con 50 archivos, pero non farían falta tanto archivos, nin locos. É dicir, podemos facer menos archivos, por exemplo, agora, o non traballar con sesións, archivos como de cerrar sesións xa non ten sentido, porque xa non vamos a traballar con sesións. Temos un pequeno ficheiro de estilos, vale? Un pequeno ficheiro de estilos con a pequena estrutura que o miramos despois, explicamos cando chegamos el, pero é o mismo que vimos na teoría colectiva. E depois temos o resto, mantiven a mesma estrutura para que fora todo igual. Entón vamos a empezar co que sería a primeira nosa páxina na que nos vamos a entrar. Esta é a nosa páxina div. Vou a ampliar un poquinho isto. E vou abrir tamén o navegador xa para que vexades. Vamos a poñerse un poquinho máis grande. Esta é a nosa pantalla de inicial. Deixademe abrir un minuto o navegador para que vexamos o navegador. Ben, xa o teño aquí. Esta que estades vendo aquí é a conexión ca miña página de inicio, a página index. Primeiro que vemos nesta página é, bueno, temos un titular arriba, temos unha parte á esquerda que suponse que estou simulando que é o formulario para poder entrar na miña conta, e teño unha parte na dereita, mantíven igual que no exercicio 3, que é a miña creación dun novo usuario, vale? Cando creamos un usuario, vamos facer agora o exemplo de crear para ver os procesos. Entón, agora xa non traballo con sesións, mantiven a estrutura do código igual, pero xa saquei a relación con sesións, algo que me quedase en algún sitio por facer. Vamos a empezar a analizar como sería o ficheiro index.php. Cada vez que cando eu chamo este archivo, cando chamo index.php, o proceso, o servidor, empeza a servir todo isto. De feito, vexamos que, por exemplo, aquí teño un fallo porque teño que traballar ca folla de estilos 4. Isto é por haberlo traído do outro lado. Está funcionando, vedes que recargo e me está pintando máis ou menos un formato porque eu tamén tiña o ficheiro 3, vale? Ese é o primeiro erro xa que vamos a encontrar máis, porque isto foi feito así sobre a marcha. Entón, digolle que a miña folla HTML, que ten estilos, utilizamos o estilo CSS, poñemos a conexión co servicio, que é o que estades vendo aquí na parte esquerda, vale? Digolle que hai un div izquierda, xa falamos na tutoría colectiva por que fago isto, porque isto me permite a este div, que é o que estamos vendo aquí en entrar cuenta, poñelo na esquerda, isto me permite poñelo na dereita. Por que me permite? Porque neste div izquierda poñolle un título H2, entrar en la cuenta, poñolle un ficheiro que vai a procesar este archivo, vou ter un ficheiro PHP que se vai encargar de que cando ti metes aquí o usuario que valide se ti podes entrar ou non podes entrar, e para validar isto terá que comprobar na base de datos se o usuario e a contraseña son correctos. Entonces, cando ti me deas aquí a validar desde aquí, eu lanzarei o ficheiro o login, o práctica 4.login, que é este que tedes aquí, que xa analizaremos despois. Por outra parte, evidentemente, cando chame ese práctica 4.login, terei que lle pasar o meu usuario, o seu usuario que estás metendo e a contraseña. E o práctica 4.login terá que recuperar esos datos e terá que comprobar se son certos. E vamos enviar por post, porque non queremos que se vexa a contraseña na cabeceira. Tamén teño o div da dereita, que é o div máis importante, non sei se máis importante, o div que me vai a servir para registrar usuarios na base de datos. Evidentemente, terei que meter un usuario, terei que meter unha contraseña, terei que repetir a contraseña, terán que ser iguales. Div da dereita, novo usuario, vai no procesar un archivo que se chama práctica4-nuevo.php. Este fai o login e este fai práctica, basicamente insertar un usuario novo, que é o ficheiro que temos aquí, onde estea nuevo.php. Perdón, volvemos a onde estamos. Temos que chamar ese ficheiro. Xo veremos despois cando chamamos. Vale, vou facer un paréntesis aquí. Con eso para nós sería suficiente.
pero vou a explicar un pouco o tema dos errores, como eu gestiono, controlo os errores neste código. Isto non o saquei porque me daría máis a lata, entonces é fácil entender e se chegamos ao momento do exame non o queredes utilizar tampouco pasaría nada, pero explico a forma que estou utilizando para controlar os errores que pode haber neste proceso, vale? Vos tede en conta que eu aquí vou a ter errores que de cando inserto un usuario que pode ser que me dea que a base de datos non está activa, igual que cando entro aquí me pode dar que a base de datos non está activa por algún motivo, me pode dar que o usuario que intento insertar xa está duplicado, me pode dar que ao mellor que meto os usuarios contraseñas xa son distintas, me pode dar que ao mellor intento mandar un mensaje a un usuario que non exista, bueno, poden pasar moitas situacións de errores. Cada vez que pasa un error desos, cada vez que eu inserto un usuario e me dea error porque estou insertando ese usuario, eu podo simplemente sacar un mensaje por pantalla e dicir, mira, error insertando o usuario ou dar algún dato máis. Aquí fago un pouquiño, a idea é facelo un pouquiño máis profesional e gestionar os errores de outra forma. Que significa gestionar de outra forma? Significa que eu se produce un error, vou adiantarme algo e despois volvemos para aquí, vale? Cando entro aquí, se me produce un error aquí en algún sitio, se me produce un error aquí en algún insert, houve un error aquí, pois eu meto nunha variable error o error que me está pasando, vale? E aquí produciuse outro tipo de error, error de gravar, error de non sei que, fago outro que hace por aquí, por exemplo, non cerrar, non, en enviar, cando teña error de conexión, error de non sei que. Isto favorece o meu xeito de que eu, cando volva outra vez á página principal, eu chamaría a miña página principal pasando o error que se produciu. Entón, simplemente teño que ter unha sintaxis como esta que na página principal me diga o error. E que está facendo isto? Pois mira, ti estásme chamando index.php. Pode ser que me chames porque é a primeira vez que estás entrando aquí. Perfecto, genial que sea a primeira vez. Entras aquí, vale. Pero pode ser que eu chegase aquí porque me pasou un error. É dicir, se eu intento crear un usuario e me falla a conexión, o que me vai a devolver o servicio é me devolver esta página. Pois eu comprobo, cando me arranco a página, se estou recibindo unha variable error. Se a estou recibindo, é dicir, se por exemplo eu intentei insertar un usuario e fun a página de nuevo, prácticas 4-9.php, intentei insertar e dou un error, eu non vou a pintar o error no ficheiro PHP este. Non o vou pintar aquí. Podría, sí, podría, pero non o vou facer aquí. Eu vou chamar esta función e este ficheiro o 4.php, cando dei error algunha cousa, vaime volver outra vez á página do inicio. E cando me mande á página do inicio, devolverame un error, mandarame á página do inicio e dirame, mira, pasou error tal. Aí eu simplemente gestiono pintar todo desde a página principal. Desde esta página, porque me dirá, estou recibindo algo por error? Sí, bueno, pues está recibindo algo por error, leo o error e despois vou a un array que teño definidos cos errores e pinto que. Que significa isto? Significa que cando eu carguei o ficheiro de errores, cando fixen include este que estades vendo aquí, estou incluindo este ficheiro que estamos aquí, ficheiro de errores que debe estar por aquí, onde está? Aquí. Entonces eu aquí definín unhas variables. Mira, error de conexión, error 2, error usuario existe, son uns códigos que lle dou, defino estas constantes, vale? Pois o array é, se é error de conexión, cando me chames a eso, pintarei fallo na conexión, error de password, as contraseñas non inicien, error de usuario, non sei se me estou explicando, pero así pinto todo a través dese mensaje, non teño que estar escribindo 40 veces o mismo mensaje. Isto é opcional. Se o entendedes e o queredes facer así e hai que controlar errores, pois vale, por min perfecto. Pero non sería necesario, porque fijadvos os errores que eu teño aquí. Error de conexión, vale, pois cada vez que eu teño un error de conexión que vai a pasar, por exemplo, cando intento facer un login, algún lado terei que conectarme, e se non son capaz de conectarme a base de datos onde teñamos a conexión, se non son capaz de conectarme, aquí dame un error. Pois en vez de devolver o error de conexión, eu pintaría aquí error de conexión e despois mandaríame ao index.php e xa está. Non habría maior problema. Volvemos outra vez a index.php. Entón eu aquí teño no index.php teño un formulario pola esquerda para entrar na conta, para facer o login, un formulario na dereita para darme de alta como usuario, na base de datos, e estamos vendo que a maiores teño un diferror que aparecerá pola parte de abaixo, que en caso de que a min me volvan outra vez, me devolvan a esta página, e cando me van devolver a página principal? Pois cando a contraseña sea incorrecta, cando o usuario non exista, cando me dé un error a base de datos, cando non se conecte, cando pase algo, vanme redirigir outra vez á página principal. E cando me redirijan á página principal, enviaránme nesa redirección o código de error que pasou. É dicir, vanme dicir, mira, volvese o control á página principal porque dou un error de conexión a base de datos. Devolverame ese código de error, o que sea, o 5, o 4, o que sea,
E eu irei aquí e simplemente, mira, sí que me está mandando un error, vale, o error é o 5, vale, pois vou ao meu ficheiro de includes de errores, que este dime que o mensaje, bueno, que sea, vale, o mensaje 4 é o usuario non existe, pois se o mensaje é o usuario non existe, eu o que fago aquí é pintar, oye, en negrita o usuario non existe. Ben, vamos a supoñer que as cousas van ben e vamos a supoñer que intento dar de alta un usuario. Vamos ao ficheiro de dar de alta un novo usuario. Estamos entonces nesta parte de aquí, vamos a simular que teño usuario 1, bueno, usuario A, vamos a poñer a contraseña para non nos confundir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vou poñer esta contraseña fácil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vale? E vamos a crear usuario, vamos a ver que é o que fai este formulario cando ten que dar de alta un usuario. Estamos aquí no formulario, dicimos quen lo vai a procesar? O práctica9.php. Vamos a ver o código entonces do práctica9.php. Vamos aquí, vamos a ver o código este. Temos o práctica 4.9.php. Que fai? O mismo, isto fago para controlar os errores. É dicir, estou incluindo o ficheiro de errores que temos aquí, como os dixen antes, para que me teña unhas variables definidas con uns valores. Estou dicindo que non hai ningún error. Empezo cas comprobacións. As comprobacións son, oye, estásme mandando mandar algo de alta, estásme dicindo que de usuario, voy a chamar usuario 1, estásme mandando usuario 1, eu teño que comprobar, estáme vindo variable usuario, estáme mandando por pos usuario, a maiores estáme mandando a password, e además estáme mandando outro valor de password, porque acordádevos que me tedes que pasar os tres valores, tedes que me pasar o usuario, tedes que me pasar o password, tedes que me pasar o password 2. Está o facendo? Si estes valores, si algún destes valores viñera vacío, fijadvos onde está, cerro aquí abaixo. E que estou facendo? Bueno, mira, automáticamente xa, sin ni siquiera pinto error, xa me mando directamente á página index.php e salgo fora. É dicir, por corto proceso para que non siga rolando, eu mando control outra vez á página do inicio. Iríamos á página do inicio. Vale? Vamos a supoñer que os valores viñesen, que veñen todos os valores. Bueno, aquí o que vos decía, que estou lendo os valores usuario, password e password 2, estou non lendo con unha función, bueno, por facer algo distinto, unha función substring, que me queda cos 30 caracteres que me veñan por post do usuario, cos 30 de password e cos 30 do outro lado de password. Por qué? Porque na base de datos eu definín estes campos como campos de longitud 30, vale? Temos 30, bueno, o do password ten máis, pero eu estou quedándome con 30, vale? Ten máis porque cando aplicamos a función que me cifra os datos, a función que me cifra é moito máis larga que a contraseña que vos metedes. Entonces eu estou dicindo aquí que polo menos que non me meto unha contraseña de máis de 30 caracteres, vale? Vamos quedar que a contraseña, bueno, cos primeiros 30 caracteres, non que a password cos primeiros 30 caracteres, perdón, e no usuario cos primeiros 30 caracteres. Como se non o facemos eso, poderíamos coller os valores tal cual nos veñen. Acordadevos sempre que digo que era boa cousa aplicarlo de HTML Special Chars ou sacar os valores raros ou como as queirades. Isto de aquí é unha comprobación basicamente para ver que non me están mandando cousas raras. Poderíamos suprimir todo isto e simplemente ler aquí co HTML Special Chars ou coas funcións que nos sacan cousas raras. Aquí está, vamos a deixar quedar así, pero non ten maior, non ten maior interés, simplemente un control máis que me di, estás utilizando a codificación UTF-8 e basicamente aquí estás metendo letras, estás metendo números e son 30 caracteres. Quen? O usuario. Cumple este patrón? Seguimos para diante. Se credes isto, olvidadesvos dela, vale? Non ten maior importancia, se cerrades esta, cerrades o daqui abaixo. Seguinte comprobación é teño que comprobar se os passwords son iguales. Porque se non son iguales, temos un problema. Se non son iguales, que fago? Veño aquí e digo, mira, o error é error de password. Co cal, cando eu volva para a página principal, fijadvos aquí abaixo que diría, si isto me fallase, si isto non foran igual, saltaría este else, e pois ao final, como o error é distinto de cero, como acabas de decir que o error que lle estás metendo é este, o error este de aquí, porque dixemos que as passwords, vamos a volver a empezar, supoñamos que as passwords son distintas, me meteches passwords distintas, bueno, pois este if vai desde aquí hasta aquí e o que faría sería ejecutar isto, error igual a 2 password. Sigue para adiante, non ejecuta nada máis, pero este if sí. E o error é distinto a cero? Sí. Pois entonces mandasme a página principal. Vale, e paso que pasas unha variable error con ese código de error que me acabas de decir, que é error usuario existe. No, perdón, error, non sei cal dixen. Error, non sei cal estaba mirando. Está máis arriba. Isto das passwords. O que lle vas a pasar é con error nos password, vale? Repito outra vez. A comprobación, o feito de traballar así con variables de error deste estilo, permítenos isto, permíteme. Eu fixen a primeira comprobación. Se a primeira comprobación fallase, se isto fallase, eu xe diría aquí
eu o que fago é, desde aquí hasta aquí non se executa, salto else e cargaría a variable $error igual a error usuario inválido. Xa teño a variable $error con información, é dicir, xa non é o cero de principio, xa ten un valor. Se ten un valor, cando acabemos de ejecutar isto chegaría aquí. O error é distinto a cero? Sí. Pois como error é distinto a cero, chamamos a página index. Como a chamamos? Chamámosla como sempre? No, chamámosla pasándolle un parámetro, pasámoslle un valor error, que sería precisamente o error usuario inválido. E fijados cal sería a lógica desta página, porque se nós vamos ahora á página index, cando carguemos vai pintando todo, vai pintando o formulario da esquerda, vai pintando o formulario da dereita, e aquí di, oye, mira, ¿estáme mandando algo por error o tío? Sí, estáme mandando algo. ¿Qué me está mandando? Este error. Vale, ese error que é? Error, xa non sei cal dixe, un usuario inválido. Vale, iso que significa? Significa que o error é error usuario inválido. E que teño que facer? Tens que pintar strong, error, strong. Vou ir a mensaje error, sabémolo porque acabamos de incluir o ficheiro práctica4.php, vou ir a mensaje de error, que práctica4.php, de error, perdón, a práctica de práctica 4 errores, vou a coller este archivo, error usuario, non sei que, cal é, error usuario existe, error usuario, é este, vale, pois é este que teño que facer, ese nombre de usuario ya está utilizando, bueno, a contraseña que fose, collería, como xa teño ese valor, volvemos ao index, como xa sei o valor, o que fago é pintar esa definición, e diríame error no usuario ou o que sea. Bien, vamos a ir entonces co práctica nuevo.php, porque non estamos dando de alta o novo. Isto é para que vexades máis ou menos o interés que ten utilizar ese tipo de variables. Entón, estamos vamos a supoñer que o tío nos metió a password ben, igual, porque se nos metera distinta, fijadevos, se isto fallase, agora o error sería error dos password, e cando devolvese aquí, devolvería error dos password, e cando chegara a práctica.index.php, a primeira leería no array que significa error do password e pintaría a descripción correspondiente. Si eu non fago isto, pois por exemplo aquí neste else de aquí poñería else eco error do usuario inválido, e despois mandaría, iría ao index directamente, vale? Cal é o problema de facelo así? Que ás veces este mensaje que pintades aquí, como despois xa marchade directamente, xa redireccionades ao index, ás veces non se ve a mensaxe, vale? Por eso se suele utilizar así. Vale, entón, temos temos os password ten que ser iguales, facemos outra comprobación do password, que é que ten que ser maior ou igual que 6 a longitud. Se isto non se cumple, temos outro error aquí definido, entonces eu cando devolvo o error á página principal, devolverei esta variable e lerá que significa esa variable e listo. Vamos a supoñer que todo fora ben, entonces aquí empeza a nosa parte de base de datos. Vámonos a conectar. Témonos que conectar a base de datos. Establecemos unha conexión MySQLi con noso localhost, con noso usuario, a contraseña por defecto que nós temos, que non é ningunha, e ca base de datos que nos vamos a conectar. Esta primeira é a conexión de comprobar se o de atrás se foi capaz de conectar a esa base de datos, porque se isto dá fallo, entón a variable $error será error de conexión e repetimos o proceso. Cando mande chame á página principal, pasarei ese rollo, ese valor de error de conexión, el irá aquí, mirará no de errores, se dirá errores conexión, teño error conexión, o que me dio o meu array é que ese error conexión, xa non sei onde está, por aquí, xa non sei, error conexión, dirame esta descripción, vale, pois ti cando me pintes aquí pintará el, mira, sí, estáme mandando un error, sí, está mandando error conexión, vale, error conexión, que vale eso? Boa mensaje ese error de error conexión e dirame, tens que pintar, bueno, o que pon aquí a mensaje esta, fallo en la conexión con la base de datos, e así imos capturando cada un dos errores que pasa. Vamos a supoñer que MySQLi se pudo levar a cabo. Bien, entón, foi capaz de conectarse a base de datos, nós temos que calcular canto sería o valor da nosa clave cifrada, porque eu non podo guardar 1, 2, 3, 4, 5, 6 na contraseña, na base de datos, se nos acordamos, eu puse un usuario 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vou no dar de alta. Cando faga isto, dar de alta, se vou agora a comprobar na base de datos, vai de saber que se vou a usuarios e recargo a base de datos de usuarios, me vai a decir nos datos, vai a decir que metí un usuario 1 con este rollo de contraseña. Isto non é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isto é 1, 2, 3, 4, 5, 6 cifrado. Como facemos para cifrar en PHP? Teño que calcular o valor cifrado desa contraseña que ti me pasaches. A contraseña onde me pasache? Pasache man password. Eu sei que password é o que ti me dis, dixécheme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Este valor vamos a poñer así por defecto tal cual está e aplicamos a función password hash, que o que vai a facer é coller 1, 2, 3, 4, 5, 6, aplicarlle un algoritmo de cifrado e dá como resultado este rollo que tedes aquí. Vale, entón eu en cifrada xa teño a miña contraseña cifrada. Teño que preparar o meu SQL para insertar na base de datos. A nosa base de datos era unha tabla que tiña usuario, ID usuario, usuario e password, ID é autoincremental, por tanto, non teño que indicalo na
No insert solo teño que me indicar os outros dos valores. Vamos aos outros dos valores. Poñemos insert into usuarios, o usuario e a contraseña. E os valúes. Que vou a meter? Vas a meter o dólar usuario. O usuario co que estás indicando, que neste caso creo que puxera o usuario 1, non sei que puxen. E a contraseña cifrada que acabaches de calcular aquí. Importante, acordádevos, en PHP, se eu utilizo comillas dobles para definir unha variable, sí que podo acceder dentro as variables o valor das variables que a comilla simple, tal como está escrito aquí. Isto montame unha insert into usuarios, usuario password, cos valores, pois neste caso usuario 1 e a contraseña 1, 2, 3, 4, 5, 6, pero cifrada. Que é o seguinte é executar esa consulta contra basatos, porque de momento só definimos o SQL. Vamos a executar esa consulta contra basatos. Como a executamos? Nos temos aquí unha instancia de basatos. Nos aquí instanciamos a basatos, conectámonos a basatos, conectámonos a esta nosa basatos, esta tabla en concreto, bueno, esta basatos. Como facemos? MySQLi, ejecutamos a consulta. Si isto me dá falso, é dicir, se non pudo ejecutarse isto, é que houve un error. Entón, nós aquí teríamos que pintar error de conexión a basatos ou error insertando datos ou error que nos dé a gana. Por que aquí a maiores teño outro if derno? Porque os gestores de basatos, concretamente MySQL, pero todos, cando intentas facer algo contra basatos, un insert, un update, se non pode, porque o mellor a tabla non existe, porque o registro está duplicado, cada unha das cousas que facedes contra basatos, a propia basatos devolve un código de error. En MySQL, un código de error moi famoso é o 1062, que é que o usuario se existe índices duplicados, vale? Entón, se quero dar máis información, aquí cando intento insertar eso, pois podo dicir, mira, houve error, sí, pois entonces facemos isto. Que significa? A maiores do error, o error que me dá é o 1062, sí, pois daquelo error é error con o usuario existe. Se non, error grabando, un error genérico. Si isto se pudo facer, o sea, se isto do error, xa está, acabamos aquí porque non vai facer o else, sigue para baixo, cando chega aquí abaixo, redireccionará a página de index pasando o error. Se foi de conexión, error de conexión, o usuario se existe. Se foi outro error, error grabando. En caso de que isto sí que se pudera facer, en caso de que pudera insertar correctamente, o seguinte paso é mandar ir á práctica buzón. E aquí o primeiro cambio que temos respecto á sesión. Nós, cando traballamos isto con sesións, eu o que digo neste momento, o que fago neste momento é definir unha variable de sesión para decir que o usuario xa está validado no sistema e a partir de aí, con esa variable de sesión, vámola a usar sempre. Agora o que fixen foi eliminar as variables de sesión. Por tanto, como podo pasar eu desde esta páxina na que estou, práctica 4-nuevo.php, como lle podo pasar á página principal do buzón usuario co que estou traballando agora? Teño que pasarlle directamente a variable. Teño que pasar, mira, vasme pasar a práctica 4buzón.php, vale? Pero tens que me pasar, vai haber un pasoche por get, un parámetro, unha variable, como queras chamarlle usuario, un parámetro que é o usuario co que estamos validando. Entón, isto é o cambio principal que hai respecto a cando era con sesións, porque cando era con sesións eu xa pasaba directamente esta página, poñamos o código así e xa estaba. Non tiña que pasar parámetros. Por qué? Porque na propia sesión se almacenaba o usuario que acabei de gravar e o usuario que estaba validado no sistema. Pero agora non traballo con sesións. Por tanto, a única forma que nós sabemos isto é pasalo na propia cabeceira da chamada. Paso aquí o usuario co que estou traballando. Entón, vamos un minuto a ver se teño aquí aberto o exemplo. Aquí arriba, fijadevos que acabo de insertalo e fijadevos que xa se ve no código ese. Mira, estou indo á práctica 4 buzón PHP, estou pasando usuario 1, estoulle pasando na cabeceira usuario co que estou conectado. Isto, traballando con sesións non tería, o sea, non faría falta, porque xa internamente as sesións almacenan esa información. Pero aquí, como ahora non traballamos con sesións, a única forma é pasar toda a información sempre nas cabeceiras. Vou dicir aquí que acepto isto, entón fijámonos, estamos no usuario 1, xa estamos noutro proceso, no práctica 4 buzón, estou co usuario 1, que é o que acabo de registrar agora, non teño mensaje, non teño nada, e xa estamos na práctica 4.buzón. Pero o importante é que vexades o cambio. Aquí pasei o usuario 1, que é a forma que temos de facelo. Ben, agora teño aquí, vamos agora, bueno, entendo que este ficheiro de práctica 9 debeu quedar clara, entón agora vamos a facer, se vos acordades, que tamén tiñamos, eu entrei de alta usuario directamente este proceso, práctica 9 me manda o buzón, me manda este buzón de aquí, que vamos a analizar agora que é o máis grande de todos, vale? O buzón xa me manda aquí, pero, se vos acordades tamén, vou cerrar a sesión, o de cerrar sesión agora aquí non ten sentido, por que? Porque eu xa non teño sesións, de feito no código que metín agora para cerrar sesión,
onde está cerrar, pois xa vos poño nada. É dicir, que me mande ao índice, pero non vai facer nada, vale? Fago unha chamada ao índice, pero sin pasarlle nada. Cerrar sesión, bueno, pois estou aquí, vale? Volvemos a estar ao principio sin pasar nada porque eu non estou gestionando as sesións, vale? Entón, vamos sacar esta, o noso objetivo agora é mirar como se fai o login. Vamos a ver como nos logueamos no sistema, porque se nos logueamos, evidentemente, imos volver a chegar á página do buzón, que é a que nós traballamos con ela. O mismo que nos pasou cando aquí demos de alta o usuario. Vamos a ver como nos podemos loguear no sistema. Eu creei un usuario que era usuario, acabei de crear agora, e creei no que a contraseña 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos a probar se este usuario se valida. Vale, e vemos que o usuario se validou e entramos no sistema con o usuario 1. E volvemos a ver o mismo, fijadevos que estou mandando na cabeceira o usuario co que estou. Vamos a analizar entón agora o ficheiro de login, que é o que vimos agora, o de login para facer o login no sistema. O ficheiro, o formulario de login é exactamente igual co que vimos antes de novo prácticamente, fijadevos. E desactivo sesións, incluyo o ficheiro de errores, vale. Ti, se estás no ficheiro de login, se estou aquí, vamos ao de login un minuto para atrás, se estou neste, no de login, aquí, eu teño que saber se teño valores metidos ou non. E poden pasar dúas cousas. Pode ser que meta o usuario e que meta unha contraseña incorrecta. E dei a validar. E el ten que dicirme que este usuario e a contraseña non coinciden, que algo está mal. É dicir, o ficheiro de login, a ver se isto vemos con calma. Cando eu estou entrando aquí no login, teño que definir, estásme mandando algo por post? É dicir, estásme mandando un usuario? Estásme mandando unha contraseña no de login? Teño que comprobar, vamos a analizar isto. Ti estásme mandando aquí nesta formulario, porque estou no login, cando lle deas estásme mandando o usuario unha contraseña? Oye, usuario sacamos os 30, o password sacamos yo non sei que, miramos as comprobacións igual que antes, vamos a mirar primeiro se a contraseña que ti me estás dicindo é ou non é correcta. E aquí é onde ven o tema. Facemos como sempre, é dicir, eu estou metendo o usuario 1 aquí, fixen o caso, o usuario 1, bueno, o usuario 1 creo que era, e a contraseña 1, 2, 3, 4, 5, 6, vale, e vou validar. Entón, el ten que saber se esa contraseña é ou non é. Entón, que fai? Estou recibindo o usuario 1, estou recibindo 1, 2, 3, 4, 5, 6, cumpre o formato, a longitud é maior que 6, establezco a conexión que a miña base de datos, se non se pode facer o mesmo de sempre de antes, se non pude establecer esa conexión, mandamos error, mando a SQL, bueno, fago a miña SQL, select usuario e password from usuarios, where usuario é igual, ti dixécheme que aquí era usuario 1, pois estou mirando, mira, búscame se na base de datos hai un usuario que se chame usuario 1, fago esa executa a consulta, se non se pudo facer a consulta, pois é un fallo de conexión, e se non, empezamos a movernos fila, imos á primeira fecha, ou se movemos ao principio de registro. Cando faga esta consulta para o usuario 1, se eu fago isto na base de datos, usuario 1, chamábase usuario 1, creo recordar, se vamos aquí e fago esta consulta para o usuario 1, temos que poñer, teño que modificar a variable, vale, aquí sería usuario 1, hai que poñer entre comillas, se fago isto, vale, e ejecuto esta consulta, vai me devolver, pois mira, usuario 1, e vai me devolver, joder, que mal isto, vai me devolver a contraseña que ten que ter, vale, a contraseña cifrada. Entón, esta serie devolveme eso, devolveme usuario 1 e esa contraseña cifrada. Eu poñome no primeiro registro, comprobo se hai resultados e utilizo a función password verify. Esta función é a contraria a password hash que vimos antes. A password hash de antes o que fai é cifrar un valor, metesme 1, 2, 3, 4, 5, 6 e eu fago a función hash dese valor e esta fai xusto o contrario. Cando xa non temos sesión, xa non traballamos con sesión, cambiamos eso, entón a password 1, 2, 3, 4, 5, 6, o valor que tes na base de datos, cifrado, aplico isto, é correcto. Se isto é correcto, quer dicir que eu estou validado para entrar. Podo entrar a mandar mensajes. Fijadevos a diferencia que hai con antes. Antes, cando estaba validado, definíamos unha variable de sesión, metíamos a variable xa na sesión. Agora non, eu esa información teño que pasala na propia cabeceira do archivo. Fago aquí. Bueno, cerramos a conexión, que hai, bueno, para que non quede nada aberto, redireccionamos o buzón como fixemos antes e pásolle igual que fixemos na práctica de novo que lle pasábamos usuario que estamos dando de alta, aquí teño que lle pasar usuario que estamos agora co que nos estamos facendo login. E onde está ese usuario? Está en fila, estamos recorrendo aquí. Fila usuario, entonces pasaríamos, mira, quero que me pases o buzón e o usuario é, neste caso, usuario 1. Pasámoslo na cabeceira, fijadevos aquí que é o que estou pasando na cabeceira. Valideime, estou pasando aquí na cabeceira usuario igual a usuario 1.
Esta son a gran diferencia que hai traballar con sesións ou non traballar con sesións, vale? Ao traballar con sesións non tiñamos que pasar nada na cabeceira, se traballamos con sesión non pasábamos nada na cabeceira, se non traballamos con cabeceira, con sesións temos que pasar esta información na cabeceira. Vale, sea cal sea a situación na que estamos, máis ou menos, tanto desde o login como desde un ficheiro novo, vimos que vamos a chegar sempre ao ficheiro de buzón, que é o noso principal, vale? Vai ser o noso ficheiro de buzón. Pode ser que cheguemos aquí desde dar de alta un usuario, cando estabades na página principal, pode ser que cheguedes desde dar de alta un usuario, podemos probar con outro, poñemos aquí Lara, poñemos a contraseña mesma ABC, dame igual cal sea, bueno, dame igual non que hai que acordarse ABC, podes para chegar ao buzón vou entrar desde aquí. Hola Lara, estou no buzón, ou vou entrar desde o outro lado. Se entro desde aquí con Lara ABC, e lle dou a validar, pois tamén vai entrar. En calquera caso entramos no buzón e o que importa que vexades que temos a información do usuario na cabeceira. Cando estou aquí sei que o usuario é Lara. Bien, vamos a ver o funcionamento do buzón. O buzón aquí funciona da seguinte forma. Está un pouco cutre, pero teño que poñer un destinatario. Vamos a ver un minuto que destinatarios temos. Na nosa base de datos vou ir a usuarios, vou ir aos datos, vou a recargar. Vale, e temos Antonio, usuario e Lara. Vale, pois vamos a xogar con Antonio. Entón, vamos a pensar que lle vou mandar que Lara, creo que está validada, vai mandar un mensaje a Antonio. Isto, xa vos digo que de momento está... de momento está, digamos, cutre. Está moi sencillo porque non comprobo nada, eu dolle para adiante. Pero bueno, supoñemos que hai un usuario Antonio que sei que vai, vou mandar un mensaje, vou dar a enviar mensaje, vale? Mensaje enviado, volvemos outra vez ao buzón. Aquí non se ve nada, despois xa miraremos o que pasa, que é o que ve Lara cando entre, vale? Perdón, o que ve Antonio cando vea, pero vemos aquí como mandamos o mensaxe. Primeiro, se vou ao ficheiro, a base de datos, debería haber aparecido agora na tabla de mensajes o novo mensaje. Evidentemente aquí temos por unha parte o ID do mensaje, vale? Temos por outra parte o texto, por outra parte temos quen é o que remite e por outra parte quen é o que o destino. Se vos fijades, remite, é dicir, envío o mensaje ao usuario 3. Quen é o usuario 3? Miramos aquí, o usuario 3 é Lara, porque me está mandando o mensaje Lara. E a quen yo está mandando? Se vamos a mensaje, vemos que yo manda o destino 1, manda yo a Antonio. Vemos que Lara yo manda a Antonio. E fijadevos tamén nos mensajes que aparece un campo nuevo 1, que é a primeira vez que se... É dicir, que é o inicio do registro, que é o valor que colle por defecto. Entón, vale, nós vimos isto, vamos a ver como isto se fai no código. Xa non hai sesións, incluyo o ficheiro de errores como sempre, vale? Vale, necesitamos saber se teño usuario ou non. Acordámonos que no caso que nós que vimos é que se lle está pasando na cabeceira o valor este. Entón eu que fago aquí, mira, teño a variable usuario, cando me chamas a práctica 4 buzón, teño a variable usuario definida, porque se non teño usuario definido, mándote outra vez ao principio. Vale, se con isto que comprobo é se estou entrando aquí con isto pasándolle un usuario ou se estou, pois a mellor ejecutando práctica buzón 4 sin usuario. Se eu intento ejecutar isto sin pasar o valor do usuario que me viña do outro lado, bueno, collemo de atrás, porque ten memoria, vólveme á página do principio, vale? Vólveme atrás. Eu teño que comprobar se estás chamando a isto con, creo que era Lara, se estás chamando con un usuario que existe ou non existe. Lara, cale, ABC, creo que era así. Vale, entón, agora entramos como Lara, vale, tes o usuario Lara, moi ben. Entón, ti estásme chamando, estásme mandando un usuario, porque se non, xa te saco de aquí. Vale, se me estás mandando, leo ese usuario aquí, estou metendo a Lara. Esta variable ahora ten o valor Lara. O seguinte é igual que no caso de sesións. Establecemos conexión con as bases de datos. Se non se pode conectar, o mismo de sempre, controlados os errores aquí. Fijadevos aquí como fixen, fijadevos aquí como está. Se non se pode establecer a conexión, para que vexades, chamo o práctica 4 index e pasolle xa directamente o error así na cabeceira. Vale? O index vai a recibir unha variable error con este código. Entonces o índices vai a coller e vai a procesar ese código, vai a saber o que ten que facer e listo. Xa yo paso directamente sin traballar con variables por medio. Digo, mira, non se pode establecer a conexión. Supoñamos que sí, mando a consulta, ejecuto select usuario y de usuario from usuarios where usuario igual a Lara. Vou a mirar se hai un usuario que se chame Lara. Vamos a asegurarnos, non vai a ser que alguén nos fixera unha trampa. Cal sería a trampa? Que aquí que me puxeras ti na man é usuario Federico. Pero Federico non está na base de datos, entón iba me dar un pete. Entón, está o usuario Lara na base de datos? Ejecutamos a consulta. Se non hai valores, que lle digo, mira, error de conexión.
o mismo. Se hai valores e son cero, non hai ningún valor, isto que significa? Que Lara non está na base de datos definida, é dicir, non teño un usuario que se chama Lara, mando ao principio. Fijadevos que aquí non estou mandando errores porque fun simplificando o código, pero deberíamos haber dito usuario non existe. Vale? Pero estou mandando sen error, entonces simplemente me redirijo ao principio. E se non, se o usuario existe, se Lara existe na miña tabla de usuarios, recorro, póñome no primeiro registro e saco o ID do usuario. Insisto no ID porque vos, cando insertedes despois o valor do mensaje, vos o que tedes que meter é o usuario, o ID de Lara, non o nombre de Lara, tedes que meter o ID. Por eso aquí temos que me quedo co ID de usuario, me quedo con Lara e cerra a conexión. Ahora mismo eu xa teño en memoria que estou metendo un mensaje creado polo usuario Lara que ten de ID 3. A partir de aí, que sei que estou traballando con Lara, sei que o ID do meu usuario, o ID de Lara é 3, sigo para baixo. Xa pintamos a página, pintamos isto, e aquí agora hai dúas partes, vale? Fijadevos como está o código. Como estou traballando con Lara, na parte da esquerda me di que Lara non ten ningún mensaje. Vou a saltarme de momento esta parte da esquerda. Esta parte da esquerda. Bueno, vamos a analizar o código, pero vamos a saltar a parte da esquerda e un div que hai por aquí. Vamos a analizar o código este. Entón, vamos a mirar por aquí. Hola, dime hola. Accedemos á variable, sabemos o que é o usuario. E agora temos aquí un div izquierda. Div izquierda é esta naco que tedes aquí, vale? E pois habrá outro div dereita que non sei onde está, que é aquí abaixo, vale? De momento vou a minimizar o div da esquerda e vamos a mirar o proceso que fixo para insertar Lara un mensaje, vale? Para insertar esta parte aquí. Primeiro cerramos eso, non o minimizamos e miramos a parte dereita, porque Lara vai mandar un mensaje outra vez a Antonio e vai decir bos días, vale? Entón, que é o que fai na parte dereita? Fijadvos, entramos pola dereita, práctica 4 enviar, o formulario este vai ir a práctica 4 enviar, teño o meu destinatario, teño o remite. Quen é o remite? Eu teño o remite no usuario. O meu remite é Lara. Eu teño que mandar esta información, vale? Estou mandando nun campo oculto. Antes non o facía así porque traballamos con sesións, pero eu agora necesito, cando estou enviando este mensaje que lle estou mandando a Antonio, bos días, teño que saber, cando envíe, acordadevos que enviar isto vai a ir a outra páxina que procese o insert na tabla de mensajes, eu teño que pasar a información e non necesito, o sea, non me chega solo con pasar que este mensaje vai para Antonio máis o mensaje bos días, teño que saber quen o enviou, e quen o enviou Lara, e Lara que ID ten, pois o 3 ou o que fose, o ID de Lara calculei no xa ao principio de todo, eu cando entrei nesta página, eu calculei cal era o ID do usuario Lara co que estou registrado, e vai me dicir, pois mira, Lara, neste caso concreto, non sei Lara que tiña, bueno, vai me dicir que Lara, que estou validado no sistema, Lara ten o ID3. Entonces, eu teño en memoria, o proceso ten en memoria que quen vai enviar o mensaje o ID3. Aquí entramos no formulario da dereita, ou da esquerda, vémolo despois, dime que ten que enviar algo aquí, teño un campo oculto que é o ID de quen remite. Cando eu envíe este formulario práctica 4.enviar, que é para dar de alta ao usuario, fijadevos, vou mandar oculto o ID e vou mandar oculto o nombre do remitente. É dicir, vou mandar oculto 3, creo que era, vou mandar oculto o nombre Lara. E vou mandar o texto que teño que mandar e vou mandar o destinatario. E isto vai no procesar todo práctica 4.enviar. Ben, vamos, cando lle dé aquí a enviar este mensaje, vai no procesar un ficheiro que se chama práctica 4.enviar. Vamos a ver o práctica 4.enviar. Práctica 4.enviar. Incluímos os errores, recollemos os valores que me están mandando. Eu necesito saber quen é o remitente, necesito saber o texto e necesito saber o destinatario, vale? Esos valores, como veñen, se non viñeran definidos, volvo para atrás, o sea, non deixo que siga mentando, senón, que non deixo que siga mandando mensajes, senón, eu teño o remitente, teño o destinatario e teño o texto que vai a facer, vale? Necesito sacar o nombre do remitente. Realmente, tal como fixemos o exercicio antes, tal como está aquí, realmente un nombre do remitente tamén o teño como oculto, vale? Tamén o teño aquí e podría usalo isto. O que pasa é que isto, como foi do cambio de sesión, se me quitei cousas polo medio, pois igual me sobra. Vou explicarlo mellor. Eu aquí estou enviando no formulario de forma oculta o ID do remitente e tamén estou mandando de forma oculta o nombre do remitente. Non é necesario enviar os dous, porque se teño o ID vou a saber o nombre do remitente. Pero bueno, aquí están os dous e, sin embargo, na práctica enviar, eu solo me quedo co ID do remitente, me quedo co destinatario e me quedo co texto. Non estou collendo o nombre do remitente, vale? Se non collo o nome do remitente, teño que calculalo.
No, sí que o está usando aquí abaixo, perdón, que como foi cambios que, non, sí, estamos facendo aquí abaixo, vale? Estou collendo o ID, o destinatario, isto, é o nombre do remitente, estou non collendo, se está definido, se ven, o nombre do remitente, se ven, poño xa ese valor e se non poño espacios en blanco, vale? Para saber que non remitiu, pero estou non enviando, vale? Vedes, si, estaba me saltando que non envía parte abaixo, non me acordo que fixera así, pero tampouco non sería especialmente necesario porque eso eu teño a idea do remitente, eu fago unha consulta na base de datos e saco o nombre do remitente, vale? Isto é algo a maiores para manter o que tiña nas sesións. En calquera caso, estou lendo o ID do remitente, recibindo o ID do remitente, recibindo o texto, recibindo o destinatario, meto nas variables, meto o nombre do remitente nas variables, defino a miña variable error que é que controla se pode insertar ou non, establezco a miña conexión ca base datos igual que sempre, establezco se non os errores como sempre, vale, aquí error de conexión, establezco a miña consulta, vou a mirar na base de datos se realmente existe ese destinatario. Por que? Pode ser que o de atrás teño asegurado que sí que existe o remitente, pero non sei se existe o destinatario. Entón, vamos a mirar o usuario, o ID do usuario, na tabla de usuarios, para ese destinatario que me estás dicindo. Neste caso, creo que yo mandei a Antonio, vai mirar se Antonio existe na base de datos. Vai facer a consulta, a conexión. Vai a comprobar se este existe. Se me di a consulta que hai 0 filas, que significa que o usuario a quen ti lle vas a mandar o mensaje non existe na base de datos. Eso entonces, se non existe, xa non facemos nada para baixo. Vale, dicimos error, o usuario non existe. E xa acaba aquí o proceso, porque cando eu volvo para atrás, bueno, tería a variable esa, creo que non estou pasando a variable, pero podíamos poñer a variable de que o error o usuario non existe. Se non, se realmente hai valores, que fago? Sitúome nesa fila, vale, leo o ID do usuario, cerro a conexión e con isto xa teño o ID do destino, porque o ID do destino non tiño o nombre do destinatario, pero non tiño o ID do destino. Entón agora xa teño o nombre do destino, teño o ID do destino, teño o ID do remitente e o nome do remitente. Sacamos os símbolos raros de texto, preparamos o insert, mensajes, texto, remitente, ID de destino e os valores. É dicir, vas a meter o texto que me pasaches, o ID do remitente, o ID do destino. Non vou a meter o valor que vos dixen antes de nuevo, non me fai falta metelo porque vos dixen antes que mensajes, neste caso, o valor nuevo é un por defecto é o valor true, co cal xa vai meter un. Ejecutamos a consulta, se houber error, error a gravar e cerramos a conexión. E con isto estaría feito o insert. Se hai error, é dicir, se algún destos valores lle metín error e non hai nombre do remitente, o que facemos é redireccionar. Isto é intentar facer un truco para que non se perda que o usuario, neste caso, con quen estaba, no usuario que estaba, con esta persona, se isto era de error, para intentar pensar, simular que sigo validado con Lara, vale? Resumindo, é para volver atrás ao buzón se o error é distinto de cero e ademais se non estaba o nombre remitente, isto era o que tiñamos antes, vale? Podíamos facer, isto mandábamos así a información. Isto de aquí podémoslo pasar, non ten maior importancia. O importante é todo outro resto aquí, vale? Isto solo saltaría en caso de que bueno, que houvese error, é o que vos intento poñer aquí, vale? Se hai algún error, pois non teño localizado xusto o que pasou ou non traballar co sistema repito outra vez, vale? Nos comprobamos se o remitente, facemos o insert, lemos os datos, comprobamos que existe o usuario destino, que o insert do mensaje, o ID do remitente máis o ID do destino sea o mismo, comprobamos que se é cero é que que non hai que o usuario non existe, senón facemos os pasos todos e intentamos insertamos o valor, vale? Ben, ben. Que nos quedaba aquí. Vale, temos o mensaje aquí creado, perdón que me perdí un poquinho no destino. Temos o mensaje creado. Vou a salir un minuto de Lara, vamos a entrar como Antonio e vamos a ver como Antonio vería a información, porque Antonio ten mensajes que ver na parte da esquerda, vale? Entonces vou a cerrar, vamos a entrar ahora como Antonio. Antonio sí que non sei contraseña tiña, creo que era abc123.com, debe ser esta, non sei. Vamos a entrar como Antonio e vamos a mirar, non era a Antonio esta, bueno, pois 1, 2, 3, 4, 5, 6, non sei cal estou poñendo. Vale. Agora nos dados conta que volvo outra vez a atar na práctica 4 buzón, teño outra vez o usuario Antonio, vale? E volvemos outra vez ao inicio. E vamos a empezar o proceso por arriba, porque volvemos a estar na práctica outra vez na mesma, na práctica buzón, non é na práctica enviar, é na práctica buzón esta que temos aquí, vale? Volvemos a estar na primeira de todas, outra vez. Ben, empezamos, incluímos os errores, se non hai usuario fora,
Se non hai usuario non vou a poder consultar. Se aquí non tiver usuario non podo ler os mensajes que son para Antonio, vale? Leo, meto a variable usuario aquí, fago a conexión ca basatos, miro que o usuario exista, como sempre, vale? Se existe, saco mo ID do usuario, igual que antes, se non salgo fora, iso é sempre estándar, empezamos a pintar a páxina, e aquí aparece agora o div esquerda, que é o que vamos a pintar na parte da esquerda. Na parte da esquerda pintamos unha lista de mensajes, vale? Abrimos PHP, definimos unha select, esta é unha select que cruza dúas tablas, selecciono o usuario, poñolle un alias, cando facemos isto é que non quero que me pinte usuario, quero que me pinte remite, vale? Pero realmente o campo que leo é usuario, select usuario, o texto, leo usuario, leo o texto, leo o ID de mensaje, leo o valor nuevo, na tabla mensajes, facemos o cruce con usuarios para ese usuario onde o usuario sea o usuario que remite o mensaje, vale? É donde o destino sea eu. O sea, perdón, se eu non, neste caso o destino sea Lara. Es decir, estamos mirando, mira, vamos a mirar que o destino sea Lara ordenado por mensajes, eso, o rollo este, o rollo descendente, es decir, tal como estamos aquí de máis ou menos recente. Esta serie, insisto, é un cruce da tabla de mensajes a usuarios, estáse cruzando polo campo ID usuario e ID remite, vale? É dicir, estamos cruzando polo usuario, bueno, por isto que estades vendo aquí, polo ID remite, e o destino que sea o usuario co que eu estou, é dicir, o usuario que sea Lara, que mensajes hai que sea para Lara e temos que montar o cruce. Isto non sei se, eu creo que na clase me dixestes que había problemas con isto. Eu creo que na clase entón, o que estaba dicindo, temos aquí a select esta de cruce. Esta select, pois podes coller, sacala de aquí, e se a queredes montar, como me dicíades na clase, un produto cartesiano toda a vida, bueno, toda a vida non, produto cartesiano, sin utilizar os joins, podelo facer como vos sea máis cómodo. Este é un cruce da tabla mensajes, ca tabla usuarios, bueno, non vou facer aquí, vale? En vez de facer o join, facemos a coma, facedes o coma como as facedes, pois ca coma, con usuarios, tedes que cruzar por a clave primaria e a clave primaria da outra, que é ID usuario igual a ID, bueno, as tablas estas, vale? Acordámonos, se mirades a estrutura da tabla, tiñades os usuarios, a tabla, facedes o cruce, where ID de usuario igual a ID do eso, e despois o destino que sea o tío co que estamos nós validados no sistema, neste caso é Clara. O facedes co join ou facedes co produto cartesiano. Seleccionamos o remitente, seleccionamos o texto, seleccionamos o mensaje, seleccionamos nuevo, cruzamos mensajes con usuarios cruzando polas súas claves primaria e foránea e para os mensajes que son para Lara e ordenámolos descendentemente. Se ejecutamos a conexión, se a conexión non se pode facer, pois xa fora, se a conexión se fai en un rows igual a cero, quere dicir que non hai ningún mensaxe para Lara. Se non hai ningún mensaxe para Lara, o que fago é non hai mensajes e acabo o tema. Se hai mensajes para Lara, poñémonos na primeira fila, pintamos unha UL, mentras exista resultados, mentras exista registros, que neste caso hai dous, pinta un LI, pinta un strong, pinta fila, píntame quen remite, vale? E aí, se vemos remite fijados que é o usuario, píntame o nombre do usuario, este remite, píntame o nombre do usuario. Se o valor fila nuevo, aquí é onde ven a seguinte, se o valor fila nuevo, aquí que non estamos lendo, se o valor fila nuevo, si isto é true, é dicir, si isto, vedes que está entre paréntesis, si isto é true, entonces tens que me poñer entre corchetes este nuevo que vedes aquí, e poñemos un span, teño un estilo que me di que é class nuevo que vai facer é co que ven despois, este span que ven despois, o VR e o fila texto me vai poñer neste negrita, vale? Me no poñer negrita, me no poñer etcétera, etcétera. Bueno, é aplicar o estilo, vale? O rollo é, recorremos os registros, poñémonos no primeiro registro, no primeiro mensaje que sea destinatario, en este caso Antonio, estaba dicindo mal, destinatario Antonio, pintamos un LI, pintamos strong, pintamos un nombre de quen remite, que remite Lara, comprobamos se o valor é nuevo, se este é un ficheiro nuevo, se é nuevo, escribimos o texto nuevo, creamos unha clase span de class nuevo, e o que veña despois pintamos un BR para que nos faga o salto de línea, lemos o texto que nos vai a mandar, que neste caso sería bos días, vale? Este class xa se encarga de poñelo en negrita e de color azul e despois, bueno, témolo aquí, vale, e fila nuevo, eco, cerramos span, entonces escribimos BR e fijadevos o cambio que hai aquí. O de arriba é para pintar o negrita. E isto é o cambio respecto a cando estábamos con sesións, porque eu necesito saber o valor do usuario a quen se corresponde, porque insisto, cando ahora chame a borrar, que este é un ficheiro novo, cando chame a borrar, vou ejecutar outro, digamos, outra instancia do servidor e eu non sei de que usuario estou borrando. Isto sería o mismo que nos exemplos que fixemos en clase, que en cada fila que teñamos que pasar o ID de quen íbamos a modificar. Aí vamos a borrar o que fose. Entonces, si é nuevo,
cerramos o spam, outro salto de línea e poñemos un enlace. Isto que estades vendo aquí donde pon borrar, isto é un enlace. O enlace é donde me vai a mandar, vai me mandar o ficheiro que se chama práctica 4-borrar. E eu teño que pasar de alguna forma cal é o ID que necesito borrar. Entonces paso o ID do mensaje, quen é? É o ID do mensaje que estou recorrendo. E tamén lle paso o usuario dese mensaje, é dicir, voulle pasar, pois este é o ID, se miramos na base de datos, se miramos no ficheiro de mensajes, miremos os datos e miramos o que pon vos días, pois é o ID mensaje 2, vou a pasar, se quero borrar o primeiro, ID mensaje 2, e terei que lle pasar tamén de quen é o usuario dese mensaje, vale? Entón, estamos montando aquí, estamos dicindo, mira, montasme un enlace que me diga o mensaje, no? O ID do mensaje, que neste caso é o ID do mensaje 2, creo que era, e vasme mandar o usuario quen é o usuario, e vasme poñer borrar. E cerramos. Pasamos ao seguinte registro, iría o de abaixo, dirame outra vez que é o mensaje de Lara, pintará todo Lara e montará a sintaxis de borrar. Cando acabe de facer todo eso, repite o paso de antes. Vai á parte dereita e pinte este mensaje de adiante. Vale? E desde aquí podes mandar outro mensaje a quen sea. O que nos queda por mirar aquí é como procede para borrar ahora físicamente un destes mensajes. Bueno, vamos a ver outra cousa. Vou a cargar, vou a cerrar esta sesión, vale? Vou a cerrala. Vamos a cerrar a Antonio. Entón, se ahora miro na base de datos os mensajes que hai para Antonio e recargo isto, deberían de estar, non sei se o fixen, non sei se está, deberíamos, se o vistes aquí, deberíamos ver que o campo nuevo se puso a cero, porque xa non son mensajes novos. Antonio xa os viu. Vamos a entrar outra vez con Antonio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vamos a entrar e vamos ver que os mensajes están, pero xa non están nese negrita aí, sí que teño a opción borrar, vale? Como se fixo eso? Pois fixose aquí, cando fixemos a comprobación, se o valor era nuevo. Se era valor, pintamos eso que clase nuevo, se non, pintamos simplemente o texto, que é o que estamos facendo aquí. E agora vamos a ver como funcionaría o de borrar. Cando eu pinche nun borrar deste, xa vedes aquí que me vai mandar o ficheiro práctica4borrar.php, o ID do mensaje, bueno, teremos que ir ao práctica4borrar.php, que é este ficheiro de aquí, vale? Vou a borrar o primeiro, vale? Entón, fijadvos que xa desapareceu do ficheiro. Que é o que fixo isto? Bueno, pois mira, cando me chamaches a borrar a sesión xa non se utilizo, incluyo o ficheiro, estarme mandando un mensaje que quero borrar, porque se non mo estás mandando, ou se non me estás mandando o usuario, mándote outra vez ao principio, non borras nada. Se non, vou a ler o usuario co que estás traballando, vale? Vou a ler ese mensaje porque fijadevos que aquí que estou pasando o mensaje co quen quero, o sea, o mensaje que quere o mensaje do usuario que quere borrar, vale? Vemos que o estamos pasando aí, vale? Entonces estarme pasando o usuario. Ben, a partir de aquí establecemos a conexión coa base de datos, comprobamos se pode facer, comprobamos que ese usuario estea na base de datos. Comprobamos que ese usuario Antonio estea na base de datos. Se o resultado é se hai nun cero, se non hai filas, igual que antes, non o usuario non está na base de datos, senón lemos o ID de Antonio, porque eu non teño que, o sea, eu teño que controlar que solo Antonio poida borrar os seus mensajes que son para el. Vale, Antonio quere borrar o mensaje que lle mandou Lara, ten sentido que Antonio borre os seus mensajes que lle mandou Lara. Non ten sentido que Antonio borre mensajes que el, para os que el non é o destinatario. Entón, lemos o usuario, establecemos a conexión coa base de datos, se pode facer, lanzamos a select para comprobar que Antonio está na base de datos. Se me di que é cero, que decir que Antonio non está, se non, leo, bueno, sitúome no principio do primeiro registro, leo o ID de Antonio e cerra a conexión, vale? Unha vez que xa sei que teño usuario, teño que ler o ID do mensaje que quero borrar, porque Antonio pode ser destinatario de 17 mensajes, entonces eu teño que ler o mensaje que quere borrar. Que mo pasaches na cabeceira, vale? Pasaches o mensaje, se non o pasaras xa non o veramos checado aquí. Entón, se non houve error atrás, se error é cero, entonces cal é o mensaje que queres borrar? Leo o mensaje. Vale, o mensaje, sacamos os caracteres raros, quedamos co mensaje e teño que ler na base de datos, na tabla de mensajes, se hai este mensaje e ademais eu son o destinatario. E temos que mirar, mira, queresme borrar o mensaje 2 e ademais é do usuario Antonio, porque pode ser que o mensaje 2 que exista pero referente a outro usuario. Aquí, mira, existe usuario en mensajes que sea o mensaje 2 e que sea para destinatario Antonio. Ejecutamos a consulta. Se non a dá fora, se dá 0, non existe o mensaje. E, en caso contrario, en caso de que iso non exista, establecemos o SQL delete from mensajes where id mensaje igual este. Ejecutamos a consulta, cerramos a conexión e listo. E redireccionamos outra vez ao principio. Por eso, ahora vamos a ver outro ejemplo funcionando. Ahora vai a contestar, mira, Lara vai a dicir, no, Antonio no,
Antonio vai dicir a Lara, vaya rollo contaron. E Antonio vai mandar. Vale. Entón, agora, cando volva ao buzón, Antonio sigue estando como antes, cerramos, vamos a entrar como Lara. A Lara, non sei se cal lle puxera ABC, ABC. Vamos a validar, creo que era esta, non sei. Validamos e vemos aquí que Lara lee o mensaje e Lara pode borralo e xa estamos como non hai mensajes. Bueno, case unha horiña xusta. Eu creo que máis ou menos que me quedou todo explicado, vale? Botade un vistazo, se vos lía moito dos errores mirades outra forma de facelo, pero a lógica do programiña é ese. Sería moi interesante, vou subir isto ahora á plataforma, o 4 sin sesións, mas vou subir o vídeo, sería moi interesante que revisarades estes exercicios, vale? Acordadvos que subín todos o 1, o 2 e o 3 tédelo explicado bueno, non, foi que expliquei non na sesión de tutoría, pero é igual que este que acabo de facer agora, só que aquí había sesións, e as sesións xa vos dixen que nada, pero a lógica é a mesma. Acordadevos tamén, se vades por aquí, que o práctica 3.sql ejecuta a base de datos é realmente a mesma estrutura que a que teño neste que fixen agora. Despois tedes o práctica 4, que é o mismo que fixen agora, pero usando sesións, co cal se credes se que a sesión volíades pasades delas e va directamente ao 4 sin sesións, que é o mismo, pero non traballa con sesións. E dadevos conta que todo isto das sesións o que nos evita, o que nos vai evitar na seguinte unidade, na seguinte evaluación, é non ter que andar pasando a información nas cabeceiras, vale? Nos vamos a definir unhas variables globales de sesión e vamos a ter, se por exemplo o usuario está validado, vamos a ter unha variable de sesión que é o usuario e xa vais a ver que vai a ser Antonio, vai a ser Lara, vai a ser eso para todas as páxinas. O non utilizar sesións ou non utilizar cookies, que é o que veremos máis adiante, nós toda esa información temos que pasala nas cabeceiras de cada unha das ejecucións. E é super importante o que vimos aquí de como montar, por exemplo, os enlaces, que xa non sei onde estaba, cando montamos os enlaces, debe de ser na de, xa non sei cal é na de buzón. Cando montamos o buzón é super importante que entendades como facemos o dos enlaces, vale? E que temos que engadir aquí o ID do mensaje, porque eu cada vez que lle dou a borrar a un mensaje, chamo a outra ejecución do proceso e teño que pasar entre esta ejecución de aquí e a seguinte. Eu non teño forma de pasar, bueno, a única forma que teño de pasar a información é pasarlo así na cabeceira. Vale, pois nada, bueno deixar aquí. Perdón polo rollo que se quedou un poquinho largo, pero bueno, a ver se así se nos vai quedando un poquinho máis claro isto. Saludos.